máis pequeniñas. En canto os nenos despertaban, o primeiro que facían era agarrar o seu muñeco polas orellas e ir á cama dos pais. A ver, quen quere ser dos nenos? Yo. Vale, pois ese que dixo tú. Quen é? Veña, veña. Veña pa cá. Moi ben. A ver, necesito outro, que só hai un. Yo. Que? Yo non teño dos irmáns. Sí, por eso, dos irmáns. E bueno, e alí mamá osa esperaba aí disposta a abrazalos. Mentres o papá, que era moi pillo, facíase o dormido. Subille, subille, rapaciños, que hoxe vamos xogar, dicía mamá osa. E en canto o señor Remolón subía, o colchón, que era máxico, crecía un pouco. E cando o ofrecía o osiño Chupetón, crecía outro pouco. Veña, anda, anda, rápido, que hoxe vos vou ler un conto, dicía mamá osa. E papá oso seguía dormido. Estaba, abría mamá osa, abriu o conto e empezou a ler. E cando ía por eso de fai moito tempo nun país moi lonxano, chamaron á porta. Era a vaca Paca, que viña a traer a leite. A ver, quen quere ser a vaca Paca? Yo. Veña, sube, vaca. A vaca deixou os leites na cociña e sentouse no colchón. E cando ia se ia sentar, o colchón creceu un pouco pa deixarlle sitio ao lado de mamá osa, papá oso, o señor Remolón e o señor Chupetón. Seguiron co conto e cando ían por eso de e voume comprar unha cintiña vermella, volveron chamar á porta. Esta vez era don Xoán o Can, que viña a traer o periódico. A ver, quen quere ser o Xoán o Can? Yo. Veña, veña. Pasa, Xoán, pasa, que estamos lendo un conto, dicía mamá osa. E cando Xoán se ia sentar no colchón, o colchón creceu outro chisco pa deixarlle sitio ao lado de mamá osa, papá oso, o señor Remolón, o señor Chupetón e vaca Paca. E seguiron ca lectura. Pero nesto, don Roxelio, o médico, que o sentira falar, achegouse. E ao velos alí todos unidos, preguntoulle a papá oso, que xa despertara, si podía el tamén ir. Claro, claro, compadre, veña, que isto está moi entretido, dixo papá oso, con voz medio ronca. A ver, quen quere ser o don Rogelio? Yo. Veña, veña vostede, home. E o colchón creceu un pouco máis pa deixarlle sitio ao lado de mamá osa, papá oso, o señor Remolón, o señor Chupetón, a vaca Paca e don Xoán o Can. E bueno, seguiron ca lectura. Pero hubo un problema, que o colchón crecía tanto que non cabía na habitación. Entonces alí os ves empuxando o colchón cara ao xardín. Estaban no xardín e seguiron ca lectura. Cando ían por eso de e que farás polas noites? Pois a pasaba por alí a profesora Matilde, que ao velos escoitar, ao escoitalos, toda interesada, pois a sentar. A ver quen quere ser a profesora Matilde. Ela, veña. Veña, home, veña. E como Matilde era así un pouco regordinfleta, o colchón tuvo que crecer moito e moito pa deixarlle sitio ao lado de mamá osa, papá oso, o señor Remolón, o señor Chupetón, a vaca Paca, don Xoán o Can e don Rogelio. Pero bueno, alí estaban, alí, así se apañaban, como eles quixeran. E bueno, seguiron ca lectura, cando iban por eso de "Ai, non, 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 eu contigo non me quero casar". Pois entonces pasaban os cinco nenos da escola que ao ver alí a dona Matilde dixeron: "Ai, profesora, profesora, e nós non podemos nós escoitar esta historia tan interesante?" E dona Matilde dixo: Sí, sí, vide, vide. A ver, quen quere? Ah, necesito cinco. Veña. Outro, tú, sí, ven, ven. Só faltan dous, a ver, ó. Faltan dous, ou máis. Tú, ven, sí, tú, ven. Sí, sí, ven, ven. Tú tamén, ven. E dos dous, vamos. E ben, e seguiron ca lectura. Estaban tan cómodos alí no xardín que naide quería que aquilo acabase. Pero neso pasou don Federico, o rato aviador, que iba a dar a volta ao mundo. E claro, necesitamos un rato aviador, quen quere ser? Eh? E alí foron. Entonces,. Engancharon o coxín á do avión e alí marcharon todos. Dona Mamá Osa, Papá Osa, o señor Remolón, o señor Chupetón, a vaca Paca, Xoán o can, Ron Rogelio, Matilda, os nenos da escola e don Federico. E iban todos así, e tardaron 80 días en dar a volta ao mundo. Entre historia e historia, entre nube e nube. E bueno, que vos pareceu? Foi bonito, non? Sí. E fin. Aplaudídelle aquí a estes artistas. Moitas gracias, xa podedes sentar. Sí, pero Chicas, podedes sitio. Yo. Vamos a ver. Bueno, chicos, hoxe chegamos á última actividade feita por nós na biblioteca. Foi un ano moi chulo que compartimos moi con todos vós e cos nosos voluntarios, que ahora imos a ter unha pequena peza de teatro. Moitas gracias por vir, miñas donas, meus señores. Vai falarvos Noelia Gallego. Bueno, chicos, espero que vos gustara o conto, pero agora vamos a pasar de estar rodeados de animais a seguir estando con máis animais, esta vez nunha selva. Que vos parecería se de repente aparecemos nun reino de animais? Vamos a estar nun reino no que o león é o rei e todos os demais somos un montón de persoiñas que viven con el, de animaliños. Esperamos que vos guste esta obra que se chama Aquí todos cabemos, porque aquí temos sitio para todos. Mirade vos como tedes sitio. Aquí todos cabemos é unha obra que escribiu Clara Pérez e que reeditamos os voluntarios. E por iso esperamos que vos guste, porque lle puxemos o noso cariño. Tal vez para situarnos xa dende o principio podemos ir dicindo que van facer cada cousa. Non será moito desvelar unha sorpresiña, non? Pois para empezar, a mí xa me vedes, xa podedes adivinar de que animal vou. Alguén o sabe? De gato. Gato, gato. Parecido. Digamos que vou dun compañeiro do gato. Vou de tigresa. Agora mesmo, en canto cheguemos, vai aparecer o noso rei, un león. Tamén vamos a ter unha abella, así que cuidado a ver se vos pica, eh? E tamén vamos a ter outros animais, non pensedes. Vai haber tanto unha cebra como un oso. E por se foran poucos, vamos ter un coello, bueno, unha coelliña e un corvo. Eu quero ser pavo. Tamén. Vos tamén podedes ser animais, porque se aquí todos cabemos, aquí todos podemos ser animais, ou non? Por exemplo, vos que queredes ser animais? Pavo. E ti? Gato. Cabala. Sí. Pasa o micro. Moi ben, entón, que queredes ser? Yo. Un. Sí, xa temos aquí a outra niña. Sí? Eu vixen unha cariña moi bonita, así que podría ser unha niña, son moi bonita. E vos que queredes? Gato. Gatos? Pois mira, eu son de tigresa, son como a túa prima, eh? Eu tamén son gato. A la que familia máis grande, ti que queres ser? Sí. Mira, co pelo así tan bonito que tes, podías te parecer ao noso rei. Gústanche os leóns? Entón queres ser un león? Sí. Mira, xa temos dous leóns. Alguén que queira ser, por exemplo? Yo. Yo. Que quere ser un paxaro? Yo. Por exemplo? Claro. Pájaro. Temos animais de terra, pero animais tamén do ar. E un peixe. Yo leo. E animais de auga. Alguén quere ser un peixe? Yo. Yo. Sí. É un pulpo. Yo leopardo. Alguén sabe cantas patas ten un pulpo a todo esto? Ocho. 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 Entón ten que dar uns abrazos moi bonitos. Bueno, pois xunto podemos descubrilo. Yo león. León. Ah, xa vedes, xa vos dixen que o noso rei é un león. Aquí hai moitos reis, eh? Vexo que aquí hai unha familia inteira real. Así que, sen máis, vamos a ver cal é o noso león de verdade. Así. Empezamos ca hora. Esperamos que vos guste moito. Tigre, venga. Sí, mi rey. Le he convocado para que llame a algunos animales que, por parecerme poco útiles a nuestra comunidad animal, quiero que se vayan de mi bosque. Va a expulsar animales del bosque. Pero si todos los animales son útiles, ¿quiénes son esos animales y qué han hecho para merecer ser expulsados? Se irán, porque yo lo digo. Ahora llama al conejo, al oso, al águila, a la cebra y al cuervo, que no los quiero ver más en mi bosque. ¡Arreando! Como mande. Hola, abeja. Por favor, acompáñame. El león quiere verte. ¿Para qué me quiere ver? Yo no he picado a nadie. Eso ya lo veremos. Hola, compañeros. Hola, oso. ¿Sabéis dónde puedo encontrar comida? Es que tengo que llenar el estómago antes de hibernar. El rey nos reclama, oso. A ver qué querrá. Tenemos que ir a por el conejo. Vamos a llamarlo. Conejita, sal de la madriguera ahora mismo. El león quiere verte. Yo no me he comido las zanahorias, ¿eh? Vamos. Bueno, deberíamos buscar a la cebra. Yo creo. Hola, cebra. Hola. Chicos, ¿por qué venís todos juntos? Aquí hay mucha gente. Sí, pero es que el león quiere vernos. ¿Y de qué nos quiere culpar esta vez? Ni idea. No sabemos. Por saber. Ay, Dios. Hablen bien de su rey, por favor. Ahora por el cuervo. ¡Cuervo! ¡Cuervo! ¡Baja aquí ahora mismo! El león quiere verte, ven. ¿Por qué? ¿Me traéis comida? No. Ojalá, yo ya tengo una. No, cuervo, no hay comida. Entonces, ¿para qué queréis verme? Porque el león quiere verte. Yo no he picado del espantapájaros. Señores, señores, ya lo discutirán luego. Vamos, que se nos hace tarde. Mi rey. León, aquí están los animales que me pedisteis traer. Todavía no lo entiendo, pero ya he cumplido con tu cometido. Pero es que no tienes que entender. Debes obedecer, que para eso yo soy el rey. Las decisiones las tomo yo. Acomódense por ahí, que tengo que hablar con ustedes muy seriamente. Le agradecería que fuera breve. Pronto tengo que empezar a hibernar y voy corto de tiempo. Cuando termine de hablar no tendrás tiempo para hibernar en mi bosque, oso. Para mí mejoras. Ahora todos los animales ayudarán a hibernar. Eso sería una novedad, ¿no? Pues sí. Señores, por favor, por favor. Señores, por favor, mantengan el orden. El león tiene algo importante que decirles. Mi rey. ¿A dónde van? ¡Corran, ayuden! Por favor, león, por favor. Un poco de agua. León, toma miel, seguro que te has desmayado porque te bajó la tensión. Animales, por favor, déjenle algo de espacio. Por favor, déjenle espacio. Leo, vamos a ver. Aquí está la conejita. Ella ha ido corriendo por agua, la abeja por miel, el oso ha procurado que no te cayeras. Aquí tienes al cuervo, ha ido corriendo a por un cojín. Y la cebra ha procurado que estuvieras cómodo. Todos te han ayudado. Aún así vas a echarlos del bosque. Sé muy bien lo que tengo que hacer. Vamos con ellos. Señores, los mandé llamar porque tenía que decirles que estoy muy orgulloso de vosotros, de tenerlos aquí en nuestra comunidad animal. Gracias a vosotros, la vida aquí es mucho más fácil. Y eso es todo lo que tenía que decir. Muchísimas gracias.